Trátase xa dun clásico na programación cultural de Ribeira que chega este ano a súa 11ª edición. A mostra de títeres titiritando de emoción achegará ata Ribeira un total de 5 compañías de monicreques que representarán os seus espectáculos durante os sábados do mes de abril. A maiores, a presente edición traerá consigo algunha que outra novidade, como o feito de programar 2 sesións ao aire libre na Praza do Concello, que servirán ademais para abrir e pechar este ciclo infantil de teatro. O que facemos é unha escolma das mellores montaxes de monicreques que se representan nos escenarios da nosa comunidade. Nesta ocasión fixemos un esforzo para dar maior protagonismo a esta programación e aproveitala tamén para a conmemoración do Día Internacional do Libro Infantil e Juvenil e do Día do Libro, que teñen lugar neste próximo mes de abril. Por iso, os espectáculos habituais que se celebran cada ano no auditorio, sumamos este ano 2 propostas que se celebrarán ao aire libre. O calendario de representación abrirémolo o domingo día 1 de abril ás 6 da tarde na Praza do Concello, coa compañía Duende, Sico e a obra Menudos Tres Porquiños, que é unha adaptación en títeres do conto clásico, e pecharémolo o domingo día 29 con outro espectáculo na rúa, tamén ás 6 da tarde na Praza do Concello co teatrillo A Mestra Tomasa e os Libros. Todas as funcións desenvolveránse no Auditorio Municipal, os sábados ás 7 da tarde. A entrada é de balde, pero será preciso retirar a invitación media hora antes do inicio da función.